Bueno, bos días. Empezamos. Rematado o Consello da Xunta de Galicia, paso a contarles, como sempre, os asuntos máis importantes que tratamos e acordamos. O primeiro acordo, a proposta da Consellería de Presidencia, ten que ver co impulso da Xunta de Galicia. Intentamos facer sempre da práctica deportiva, especialmente do deporte base. O deporte galego está, sin dúbida, a vivir un dos seus mellores momentos. Temos agora mesmo un récord de licencias deportivas. 2024 pechouse con 320.000 licencias, un récord. 1.500 deportistas de alto nivel, agora mesmo, teñen algún tipo de amparo das administracións e hai máis de 150.000 rapaces e rapazas no programa SOGADE de deporte escolar. Por lo tanto, queremos seguir impulsando esta práctica deportiva por moitísimas razóns e hoxe aprobamos a creación dunha plataforma, vaise chamar Terra Move, para que os clubes e federacións deportivas de Galicia lancen campañas de mecenazgo para financiar os seus proxectos. Como funcionará? Os interesados deberán registrarse nunha web e recibirán asesoramento para poder diseñar campañas coas que captar fondos ou os fondos necesarios, as aportacións que queiran facer os donantes. Nesta web poderán darlle visibilidade os proxectos que queran facer, especialmente os clubes máis pequenos, e, ademais, servirá para canalizar as doazóns que poidan recibir. Espera un momentiño. E, a través desta web, deste sistema, desta plataforma, cada entidade poderá recibir directamente os cartos que os doantes lle queiran aportar e todo isto dunha maneira regularizada, de xeito que as persoas que fagan doazóns ou as entidades poderán beneficiarse das deduccións fiscais que están previstas na normativa para este tipo de casos. A encargada de xestionar esta plataforma será a Fundación Amare Terra, que conta cunha amplia experiencia no apoio a especialidades deportivas minoritarias e nas campañas para captar fondos. Cambio de acordo de Consellería de Educación. Hai só unhas semanas, recordarán, colapsou unha parte da cuberta do centro escolar o Colexio As Mercedes de Lugo. Non afectou a ningunha persoa, non houve grandes incidencias, pero os informes técnicos, despois deste derrubamento de parte da cuberta, pois indican que o mellor é renovala por completo. É un edificio que ten xa máis de 60 anos e, polo tanto, con ocasión desta circunstancia, vaise reparar integralmente a cuberta e o que fixemos foi autorizar a contratación pola vía de emerxencia para poder telo todo disposto cando empece o curso escolar das obras para cambiar a cuberta do Colexio As Mercedes de Lugo por un importe de 500.000 euros. Xa digo que a previsión é que cando inicie o novo curso escolar as obras estean rebatadas, de aí a contratación polo sistema de emerxencia. Cambio de acordo, hoxe autorizamos a asinatura dun convenio co Concello do Pino para a humanización de dúas rúas do núcleo do Pedrouzo, que está, como saben, na contorna do Camiño de Santiago. Son dúas rúas moi transitadas polos peregrinos que van polo camiño francés. 600.000 euros a cantidade en total, a Xunta chega ao 70%, 424.000, e o Concello Pino o 30% restante, casi 200.000. Son melloras nos accesos e nos servicios municipais das rúas Forcarei e Mollaos, que, como digo, son dúas zonas moi transitadas polos peregrinos que camiñan polo camiño francés cara a Compostela. Consellería de Medio Ambiente, outro acordo, hoxe o Consello da Xunta coñeceu un informe, un balanzo das actuacións que agora mesmo están en curso, que se inician durante o ano 2025, as previsións de actuación da Consellería de Medio Ambiente a través de Augas de Galicia en materia de apoio aos concellos para mellorar a rede de saneamento e abastecemento de aguas. Concretamente, este informe refírese ás actuacións en materia de saneamento. Saben que son competencias municipais, pero que especialmente os pequenos concellos non poderían acometer a maioría das actuacións se non tiveran a axuda da Xunta de Galicia. Pois ben, este informe o que sinala é que as previsións, ademais das grandes actuacións que se están facendo, por exemplo, en Foz, Cambados, Vilagarcía de Arousa, Ribadeo, Ferrol,
solo en pequenas actuacións de apoio aos concellos, Augas de Galicia, en materia de saneamento, os apoiará este ano con máis de 70 millóns de euros. O desglose sería 6,4 para que os concellos poidan facer auditorías na rede, en función das auditorías poder facer melloras, é un 150 máis do que destinamos no ano 2024, casi 6 millóns en pequenas axudas aos concellos para que poidan evitar perdas de auga, unha vez feitas estas auditorías e detectan onde están estas perdas, estas fugas, 16 millóns proxectos de depuración, pequenos proxectos de depuración, aparte das grandes investimentos, e 11,6 millóns de euros para preparar instalacións municipais ante eventuais picos de consumo de auga. E 8,8 millóns, que é un 160% máis que no ano 2024, destinado a colaborar cos concellos, especialmente os concellos das cidades, en millora de abastecementos nas zonas rurais, nos núcleos rurais das cidades galegas. Cambio de acordo de Consellería, Consellería de Sanidade, hoxe autorizamos a licitación dos proxectos, é dicir, a licitación para redactar os proxectos, unha vez que estén licitados, virán as obras, para construir dos novos centros de saúde. Ou máis ben, construir un novo centro de saúde en Becerreá e ampliar e reformar outro que xa existe, que é o de Baltar, en Porto Novo, no Concello de Sanxenxo. 8,4 millóns en total. O desglose sería o seguinte: 5,2 para renovación do centro de Baltar, que vai incrementar un 40% a súa superficie, e un PAC atende a casi 22.000 pacientes, moitos máis, ademais, na época do Brao, e con estes 5,2 millóns de euros o que faremos é, nesta ampliación e mellora, sumar unha nova consulta de medicina familiar, unha consulta de nutricionista, incorporar unha nova matrona, unha sala de educación para a saúde, e triplicar as consultas médicas, os espacios de consulta médica no PAC, que pasarán de un espacio a 3 espacios, e ademais haberá espacios para realizar ecografías e cirurxías menores neste PAC. Isto respecto á reforma do centro de Baltar. Respecto á construción dun novo centro no Concello de Becerreá serán 3,2 millóns de euros, un centro que atende ao redor de 3.000 pacientes. As instalacións xa teñen anos, son do ano 92 e, ademais, comparten edificio con outros servicios municipais, por lo tanto, imos facer un centro específico. Este PAC, e tamén un PAC, contará cunha consulta máis de medicina e unha nova sala de observación e box para críticos. Xa digo, licitamos ou se autorizamos a licitación para redactar os proxectos e, unha vez que dispoñamos deles, será a licitación das correspondentes obras. Outro acordo en materia de sanidade, os autorizamos investir casi 5 millóns de euros, 4,8, para a compra do material que é necesario para realizar probas intervencionistas que sirven para a prevención de enfermedades coronarias. É unha compra centralizada por 3 anos, 4,8 millóns de euros, e o aforro vai ser, o facelo deste xeito, saben que vamos estendendo esta modalidade os diferentes suministros dos Sergas, vai haber un aforro en 3 anos de máis de 400.000 euros. Basicamente, o que se vai adquirir son material para facer ecografías intracoronarias e outros procesos que permiten avaliar o nivel de obstrucción das arterias e a presión e o fluxo sanguíneo e así prever o risco dun accidente cardiovascular e, unha vez detectado, tomar medidas para reducir as deficiencias que se poden observar con estas ecografías. Ya digo, 4,8 millóns de euros durante 3 anos, aforro de máis de 400.000 euros. A proposta, cambio de acordo, a proposta da Consellería de Cultura, e dentro de... a semana pasada presentábamos en Vigo a estrategia pioneira no Estado, a estrategia contra o idadismo, e o que busca é eliminar, reducir, se é posible, eliminar as discriminacións por razón de idade, tanto para persoas de máis edad como para persoas máis jóvenes. Estas discriminacións existen, dentro dos poderes públicos se poden facer acometer accións como a que hoxe aprobamos para intentar reducilas. Un exemplo é a que, dende o ano 2022, levamos a cabo na Xunta de Galicia o chamado voluntariado interxeracional, que é poñer en contacto a diferentes xeracións de idade, ademais cunha finalidade práctica. Neste caso, o que hoxe aprobamos é a terceira edición do programa de voluntariado de talento interxeracional, chámase, coa finalidade de dinamizar as áreas rurais. Que se busca aquí? Que os maiores de 55 anos teñan contacto, reunións,
accións coa xente máis nova para asesorarlles, orientarlles sobre as posibilidades que a nivel profesional ofrece o rural. Son 630.000 euros os que dedicamos a este programa de voluntariado interxeracional relacionado co rural e o que ten por obxecto asesorar a xente nova, conseguir orientarlles hacia a necesaria remuda xeracional no agro, as posibilidades dos novos cultivos no agro como saída profesional, sobre todo os cultivos ecolóxicos, a recuperación de oficios tradicionais que existen no rural galego, todo isto impartido por persoas con experiencia neste tipo de actividades dirixidas a xente máis nova a través deste programa de voluntariado interxeracional. Cambio de acordo relacionado tamén co medio rural, hoxe autorizamos colaborar, isto dentro dun programa de cooperación transfronteriza con Portugal, son varios, chamase o proxecto Aldialix, que o que busca é incentivar o aforro enerxético e novas fontes de enerxía en concellos rurais a ambos lados da raya. Hoxe o que autorizamos é o segundo proxecto que se autoriza ao beiro deste programa, este é co Concello de Cerredo de Cotoade para a posta en marcha dunha rede de calor municipal que o que busca é dotar de calefacción aos edificios públicos. Aquí vais a facer a través dunha caldeira de biomasa forestal e, en principio, vai ir por fases, son 516.000 euros. Con isto que acordamos hoxe, terán a rede de calefacción será para o Colexio Xoán Bautista, que está neste concello, a instalación Galiña Azul, os vestuarios do pabellón municipal e as aulas de taller e de música. Xa digo, proxecto piloto que a previsión é seguir estendendo a outras zonas do concello e a outros concellos dentro do proxecto Aldealix. O primeiro, xa digo que este é o segundo, o primeiro xa está instalado e funcionando no concello de Monterrey, en Ourense. Outro acordo de medio rural, hoxe, dentro da empeño que sempre tuvo a Xunta de Galicia en preservar e potencialas como medio económico para moitas familias a cría de razas autóctonas en Galicia, forman parte do noso patrimonio inmaterial, están cada vez máis apreciadas gastronómicamente. Bueno, pois o que facemos foi seguir colaborando co INORDE, o Instituto da Diputación de Ourense, e coas 5 asociacións de creadores de razas autóctonas que existen en Galicia para seguir fomentando a súa cría e favorecendo a recuperación en zonas onde existiron e agora prácticamente desapareceron. Son 2,5 millóns de euros ata o ano 2027 e están dirixidos a as asociacións que fomentan a cría do porco celta, da galiña de Mos, o cabalo galego, a raza cachena, a raza rubia galega, todas estas razas que agora se están recuperando e que, xa digo, cada vez supoñen un sustento e unha viabilidade económica para moitos gandeiros. Outro acordo da Consellería de Medio Rural, hoxe acordamos investir 4,2 millóns de euros na construción de 30 camiños e mellorar as infraestructuras nunha contratación parcelaria que está en curso, xa nas súas últimas etapas, e na parroquia de Triabá, no concello de Castro de Rei. As contratacións parcelarias, sobre todo en zonas moi extensas, estas son 3.140 parcelas e 550 propietarios, require un investimento importante nunha rede de camiños que as vaya conectando. É fundamental para rematar as concentracións. Aquí son 27 kilómetros de pistas e 13 novas canles de drenaxe. Estos son 4,2 millóns de euros que hoxe aprobamos para que as obras se inicien, como moi tarde nun mes, e terán un prazo de execución de 30 meses e isto permitirá ir rematando esta concentración. Seguimos no sector primario, agora na Consellería do Mar, hoxe, dentro do apoio que damos aos mariscadores que se ven afectados por paradas biolóxicas necesarias para a recuperación dos recursos nas diferentes rías, mentre se producen estas paradas biolóxicas, dende a Xunta de Galicia se axuda os mariscadores, que é o obxecto deste acordo, ás veces a pesca de baixura, durante o tempo que non poden traballar cunha aportación económica. Son axudas periódicas que lanza a Xunta de Galicia en función de onde se acorden os pares biolóxicos. Por exemplo, no ano 2024 destinamos 8,4 millóns de euros a este tipo de achegas. No mes de maio houve achegas de 7 millóns pola veda do polvo e do surelo, ese parón biolóxico
serviu, por exemplo, para que agora o recurso do polvo sexa bastante abundante, hai bastantes capturas despois dese paro biolóxico, e hoxe, dentro desta axudas, acordamos convocar 1.000.000 de euros para distribuir entre os bancos marisqueiros, as cofradías da Ría de Ferrol, polo parón que hubo entre o 16 de abril e o 16 de xullo. Xa rematou, danse unha vez rematen os períodos, e agora o que aprobamos é 1.000.000 de euros para as cofradías de Ferrol, Baralloble e Mugardos polo parón que hubo durante 3 meses nos bancos marisqueiros da Ría de Ferrol. Son 102 euros por día para os mariscadores a pé e para os marisqueo a frote 50 euros e os armadores 32. Cambio de acordo de Consellería de Emprego, hoxe acordamos investir 9 millóns de euros en incentivos, en axudas para que as entidades sin ánimo de lucro, as entidades de economía social, poidan contratar a persoas desempregadas. Con que objetivo? Pois que estas persoas que son de difícil empregabilidade teñan oportunidade laboral e tamén dar resposta á demanda de profesionais no ámbito dos servicios sociais, xa que a maioría das persoas que se contratan aquí son para prestar servicios neste eido. A previsión é que poidan beneficiarse a través da contratación de persoas ao redor de 200 asociacións sin ánimo de lucro e que deberán garantir aos traballadores un contrato completo de 9 meses ou un contrato a tempo parcial de como mínimo un ano. Cambio de acordo de Consellería de Facenda, dentro das súas competencias como titular do Centro Directivo Axencia Galega de Novas Tecnoloxías, Antega, recordarán que despois do apagón, do que seguimos sin saber as causas, polo menos unha explicación polo miúdo, o que dixemos na Xunta de Galicia é que, o que aconteceu, e é certo que a maioría das redes se mantiveron, hubo unha resposta aceptable, tamén é certo, recoñecíamos naquel momento, que detectáramos deficiencias que podían ser correxidas. Pusémonos a elo e o acordo que hoxe traemos vai nesa liña, había capacidade de mellora e hoxe o que acordamos é investir 7,5 millóns de euros ata o ano 2028 no reforzo das redes tecnolóxicas e de telecomunicacións da Xunta de Galicia, pois para que? Para garantir o servizo ante cortes eléctricos masivos como o que aconteceu no mes de abril. Queremos estar mellor preparados para circunstancias dun novo apagón, se se producira, incluso prolongado máis no tempo e, polo tanto, aprobamos estes 7,5 millóns de euros para varias accións. Pois, por exemplo, implantar o acceso a Internet por satélite aos edificios da Xunta que teñen xeradores e o Centro de Procesamento de Datos Integral que está no Gallás. Tamén habilitar sistemas alternativos que permitan manter o servicio de telefonía fixa nos principais edificios da Xunta, ampliar o número de persoas que interveñen en emerxencias que dispoñan dunha terminal Tetra. Esta terminal permite a comunicación por voz e datos, aínda que non haxa cobertura ou suministro eléctrico, por lo tanto, ampliar o número de persoas que poderan ter este elemento de comunicación e reforzar a presencia de grupos electróxenos, donde non existan ahora mesmo, e tamén establecer un sistema para monitorizar que en todo momento estén en axeitado estado para o seu funcionamento cando fora posible por unha emerxencia. Son algunhas das necesidades que detectamos con ocasión do apagón e que agora intentamos solucionar e prever con este plan que hoxe aprobamos. Outro acordo, a proposta a cambio de Consellería, a proposta da Consellería de Economía, hoxe aprobamos un programa novo, é a primeira vez que se instaura, de axudas para que as empresas galegas estean mellor preparadas para previr e actuar frente a un ciberataque. Esta primeira edición será 1,5 millóns de euros. Cada empresa ou autónomo poderá recibir, dependendo da entidade do programa que quere implantar, a 30.000 euros, e o que pretendemos é dar esas axudas para que poidan facer un diagnóstico inicial da seguridade digital, do estado de ciberseguridade que teñan nas súas empresas, en función desa auditoría poder implantar sistemas de protección, comenzar a implantalos, e tamén poder ter un servicio permanente de asesoramento nesta materia. Sen dúbida, a ciberseguridade e os prexuizos dos ciberataques están cada vez máis ao orden do día e hai moitas empresas que necesitan a axuda da Xunta de Galicia para poder acometer estes programas ou, siquera, iniciarse na implantación de medidas de ciberseguridade. Acordo a Consellería de Economía, tamén dentro
das declaracións de proxectos industriais estratégicos, hoxe acordamos unha declaración, en este momento creo moi oportuna, vistas o actual contexto internacional, a maior aposta por sectores claves relacionados coa defensa e a seguridade. Recordarán que hai un par de meses aprobamos a Estrategia Galega de Seguridade, Defensa e Aeroespazo, que vai mobilizar 900 millóns de euros e aproveitar o potencial das empresas galegas neste novo nicho que vai supoñer, sen unha dúbida, a partir de agora, as contratacións que estén relacionadas coa seguridade e a defensa. O acordo de hoxe afecta a unha empresa referente a nivel nacional e internacional no eido da defensa, principalmente, non só, pero especialmente na defensa. Estou falando de Urovesa, que é provedora das Forzas Armadas de España e de moitos países, ata 30 dende o ano 1984. Por tanto, hoxe o que acordamos foi declarar PIE, Proxecto Industrial Estratégico, a ampliación da planta de Urovesa no Concello de Pontevedrés de Valga. A ampliación vai supoñer un investimento por parte da empresa de 52 millóns de euros, máis de 100.000 metros cuadrados a maiores, destinados á fabricación, basicamente, de todoterreos e de vehículos para uso militar e tamén emerxencias, por exemplo, vehículos antiincendios. A previsión é crear non menos dun cento de postos de traballo directos, ademais dos que pode haber de xeito indirecto, e a previsión é que a nova ampliación estea operativa xa e fabricando como moi tarde no ano 2029. Acordo en materia de vivenda. Seguimos tomando acordos para o cumprimento dese obxectivo de duplicar o parque público. Hai pouco asinamos un convenio co Concello de Ames, que é un dos concellos galegos que máis está medrando en poboación e, polo tanto, nas súas necesidades de vivenda. Este acordo que asinamos co Concello de Ames supoñía construir a construción de 218 vivendas protegidas en terreos que nos cedía o Concello, un investimento de 41 millóns de euros. 140 desas 218 irían na zona de Galdrachán e 78 na rúa Agriños. Pois nesta última rúa, estas 78 vivendas son as que son obxecto do acordo de hoxe. Hoxe aprobamos a licitación dos proxectos para construir estas 78 vivendas públicas na zona de Agriños en Ames. Ora redactamos o proxecto, en canto teñamos, como sempre, licitaremos as vivendas. O investimento nestas vivendas, nestas 78 vivendas, está en torno aos 15 millóns de euros. Outro acordo, esta vez en materia de infraestructuras, é a que nos leva a iniciar os trámites para executar unha infraestructura importante e moi necesaria. Queremos axilizar o tráfico na zona de Carballo, evitar, como se está producindo agora, o tránsito de camións de mercadorías, basicamente polo centro urbano, que proveñen das zonas industriais, dos polígonos industriais. A previsión é que en 20 anos o tráfico, se non se fixer esta variante polo centro, o tráfico pesado polo centro de Carballo sería moi numeroso. A previsión é de máis de 11.000 vehículos ao día, moitos deles de tráfico pesado, e o que queremos é facer un desvío deste tráfico. Por lo tanto, é necesario executar a chamada variante de Carballo, que vai a mellorar basicamente as conexións do Parque Empresarial de Bertua coa AG55 e coas vías que levan a Ordes e a Santiago. Por tanto, empezamos hoxe con a tramitación necesaria e o que fixemos foi aprobar o trazado provisional da nova variante de Carballo. A previsión de investimento, cando se execute a obra, será algo máis de 20 millóns de euros. Xa digo, ahora aprobamos este trazado provisional, se someterá a información pública e, bueno, a previsión é ter o trazado definitivo a mediados do ano 2026. Xa inmediatamente encargaríamos a redacción do proxecto para unha obra cuso investimento, xa digo, 22 millóns de euros aproximadamente, que vai evitar que os vehículos pesados teñan que atravesar o casco urbano de Carballo, que ademais tamén pasan por zonas como o Instituto Alfredo Brañas ou o Colexio Fogar, zona de servicios deportivos, é dicir, un tráfico que é convinte desviar do seu trazado actual. Dous acordos en materia de educación relacionados coas súas competencias en I+D+I. O primeiro son todos desglose do Plan Galego de Investigación e Innovación 2025-2027. Recordarán un investimento moi importante, 1.300 millóns de euros, coa intención de seguir consolidando a Galicia como referente no I+D+I.
Hai unhas semanas aprobamos, recordarán, unha orden de axudas, 53 millóns de euros para fomentar a transferencia de coñecemento dende os centros de investigación ata as empresas e a sociedade, e seguimos desglosando este plan e hoxe acordamos destinar 3,1 millóns de euros para apoiar a investigación que realizan as 10 fundacións sanitarias e os centros do CSIC que existen en Galicia. Van ser, dentro deses 3,1 millóns de euros, 1,8 millóns de euros para as 4 fundacións sanitarias e 1,2 millóns de euros para os 6 centros que dependen do CSIC en Galicia. Pois para que? Para potenciar liñas de investigación, apoialos na captación de fondos e na súa formación e tamén na transferencia de resultados, na transferencia do coñecemento do resultado das súas investigacións. Outro acordo, decía, relacionado co Plan Galego de I+D+I, ten que ver coa fundación que anunciamos a súa creación hai uns meses, a Fundación Galtia, que busca promover que científicos de máximo nivel, que están por todo o mundo, algúns galegos, pero outros moitos non, elixan eles e os seus equipos Galicia como lugar para establecerse e para facer investigación dende aquí. Oso que fixemos foi aprobar o plan plurianual de actuacións da Fundación Galtia, esa solo resta algúns trámites administrativos e xurídicos para que, unha vez aprobado este plan de actuacións, antes de que remate este ano 2025, poidan lanzar a súa primeira convocatoria para captar científicos. Finais do 25, principios do 26, farán esta primeira convocatoria. O obxectivo, recordo, de Galtia é incorporar no menos de 30 investigadores de primer nivel antes do ano 2030, que agora están facendo o seu labor en moitos lugares do mundo, que veñen aquí a Galicia. A entidade parte de Galtia cun orzamento inicial de 35 millóns de euros, só o retorno, se se cumplir este objetivo, sería de máis de 120 millóns de euros. Estes equipos veñen tamén con moitos proxectos que teñen cantidades asignadas. Xa digo, 35 millóns de euros que esperamos ampliar con aportaciones do sector privado que se poden sumar a esta fundación e o seu obxecto. E último acordo, que explicará máis polo miúdo o Consello de Sanidade, ten que ver con a aprobación definitiva dun proxecto de lei, despois de recibir o informe do Consello Económico e Social e incorporar gran parte das súas recomendacións, o Consello de Xunta de Galicia deulle luz verde o proxecto de lei de protección de saúde dos menores. Ahora explicará o conselleiro, pero este proxecto que queremos que se convirte en lei, a previsión, ahora entra no Parlamento, pero a previsión é que antes de que remate o ano xa sexa unha lei en vigor. Recordo que ten moitas previsións, pero fundamentais, as bebidas enerxéticas quedan equiparadas a efecto da súa prohibición ao alcohol e os vapeadores equiparados ao tabaco. E, polo tanto, ningún destes produtos, nin bebidas enerxéticas, nin vapeadores, poderán venderse aos menores de idade. Somos a primeira comunidade, somos pioneiros en isto, en regular e prohibir a venda e consumo para menores de idade destes produtos, e tamén a lei reforza as capacidades dos poderes públicos para tomar medidas, por exemplo, frente a fenómenos como o do botellón. Pero, para explicar máis polo miúdo, dou a palabra ao conselleiro. Bueno, bo día. Como ven de referir o presidente, no Consello da Xunta de hoxe, aprobamos o proxecto de lei de protección da saúde das persoas menores e prevención das condutas adictivas. Trátase dunha norma valente, ambiciosa, que foi elaborada sobre a base dunha sólida evidencia científica e que se tramitou procurando un amplio respaldo xurídico e o maior consenso social. Coa aprobación desta lei, Galicia é pioneira ao regular todo o risco de comportamento que afrontan os menores de idade. A Xunta é a primeira administración que impulsa unha regulación integral neste sentido. Consideramos que é unha lei necesaria para facer frente ás ameazas moi severas para a saúde das persoas, como poden ser inicio temperán no consumo de alcohol, tabaco e cannabis, normalización social das condutas adictivas, a emerxencia de novas adiccións sen sustancia, isto é importante, como é o uso compulsivo das novas tecnoloxías o xogo en liña, e tamén a desinformación ou falta de ferramentas nas familias e centros educativos para previr e afrontar estas condutas de risco.
Para facer fronte a estas ameazas, impulsamos unha lei cun enfoque transversal que aborda tanto sustancias como adiciones sen sustancias, como é o xogo ou a tecnoloxía, combinando a prevención, a promoción da saúde, o control da oferta e unha serie de restriccións para protexer a saúde dos menores. Nese sentido, esta lei ven reforzar o compromiso do Goberno galego coa saúde das persoas menores de idade, recoñecendo que a infancia e a adolescencia son etapas especialmente vulnerables. Con este fin, actúa sobre espazos e contornas clave no seu desenvolvemento, ao tempo que regula produtos emerxentes que entrañan risgos para a saúde, nomeadamente as bebidas enerxéticas e os dispositivos de liberación de nicotina ou os vapeadores. Regulamos tendo como prioridade, en todo caso, a prevención e os mecanismos educativos fronte ás sancións económicas e procurando a máxima coordinación entre a Administración, centros sanitarios, entornos educativos, familias e entidades sociais. O obxectivo é acadar unha implicación global a prol da cultura de prevención e a corresponsabilidade, sin que iso supoña, en ningún caso, descargar máis obrigas sobre ninguén. Todo o contrario, a Xunta pretende liderar, guiar, coordinar e dar apoio aos diferentes actores implicados na protección da saúde das persoas menores e na prevención das conductas adictivas. Estamos, como dicía, ante unha lei amplia que regula todas as conductas de risco para a saúde dos menores, na que podemos destacar agora algúns dos aspectos máis novedosos. En primeiro lugar, para frear o consumo temperán e abusivo de alcohol, esta norma intensifica a loita contra o botellón, algo que, se ben está regulado por a normativa básica estatal desde hai varios anos, continúa a ser unha práctica habitual. Para facerlle fronte a esta conduta de risco para a saúde das persoas menores e poñerle freo, a lei aprobada hoxe asume a potestade de sanción de botellón que ata agora ostentaban os concellos. Non estará permitida a venta de alcohol en centros docentes para menores, centros de ocio infantil ou recintos destinados a espectáculos públicos cando se realicen actividades dirixidas a este tipo de audiencia. Quedarán igualmente prohibido que os locais autorizados a venta de alcohol realicen actividades de promoción que inciten a su consumo descontrolado ou abusivo, que é perjudicial tanto para menores como para adultos. Trátase de desnormalizar o que é un consumo excesivo. En segundo lugar, Galicia será pioneira na regulación das bebidas enerxéticas e quedan equiparadas as bebidas alcohólicas no tocante a consumo e a venda a menores. Para contribuir á concienciación social sobre o contido destas bebidas, os establecementos deberán situalas nun espazo separado con respecto a outros refrescos. O consumo destas bebidas é habitual entre a xuventude, mesturado sempre con alcohol, o que incrementa os riscos de coma etílico. Por iso, a lei establece que os servicios sanitarios solicitarán a presenza das familias do menor que teña que ser atendido por intoxicación provocada polo consumo de alguna sustancia psicoactiva. No suposto de que sexa atendido por segunda vez, ofrecerase participar nun programa de axuda e recomendarase a participación do adulto responsable. En terceiro lugar, con esta lei, Galicia sitúase tamén a vanguarda na prevención do tabaquismo, ao equiparar os dispositivos susceptibles de liberar nicotina co tabaco convencional, de forma que quedará prohibida a súa venda a menores. É unha medida necesaria partindo da evidencia científica que alerta sobre os riscos para a saúde e para a introducción tabática deste tipo de dispositivos, tendo en conta, ademais, que foron consumidos algunha vez por máis do 40% dos menores de 14 anos. Xunto con isto, amplíase a prohibición de fumar aos accesos dos centros da Administración, centros educativos e centros sanitarios nun radio de 50 metros. Ademais, para reducir o dano sobre os fumadores pasivos, prohíbese fumar nas paradas de transporte público e nas piscinas de uso público. Na liña de fomento da formación fronte á vontade punitiva, as sancións económicas ás persoas menores poderán substituirse por consumo de sustancias, poderán sustituirse por a participación en iniciativas educativas.
Poden ser programas preventivos ou asistenciales, como, por exemplo, programas de cesación tabáquica ou de concienciación sobre os presuizos do alcohol. Tamén poderán realizarse traballos en beneficio da comunidade, preferentemente relacionados coa conducta infractora. Finalmente, e co mesmo obxectivo preventivo, os controis de saúde coincidentes coa dominada fase de experimentación, que é unha fase entre os 12 e 13 anos, e coa fase de consolidación entre os 14 e 15 anos, incorporarán intervenciones preventivas sobre o consumo de alcohol, tabaco, cannabis, bebidas enerxéticas e uso problemático das tecnoloxías digitais. Estos son algúns dos aspectos máis sinalados desta lei que, tras a aprobación hoxe polo Consello da Xunta, será remitida ao Parlamento de Galicia para seu debate e tramitación co obxectivo de que poida ser aprobada no último trimestre deste ano. Insistimos en que se trata dunha norma necesaria, unha norma ambiciosa, unha norma integral que busca a acción coordinada do conxunto da sociedade na protección da saúde dos menores, con especial atención á prevención e á formación fronte a cualquera outro aspecto. Remato lembrando o esforzo da Consellería de Sanidade, fundamentalmente da Dirección Xeral de Saúde Pública e tamén da Secretaria Xeral, o sea, aquí presente, en conseguir unha lei que creo que vai ser moi boa para todas as galegas e galegos. Moitas grazas por a vosa atención e se tedes algunha pregunta. Conselleiro, por aclarar, dicía que queda prohibida a venta de alcohol en espectáculos dirixidos a menores, nos que non sean dirixidos a menores, quer dicir, un espectáculo deportivo, un espectáculo dirixido a adultos, pero que poidan ir menores? Bueno, se entende que a lei é aplicable en todo un recinto en que haya menores, non se pode poder vender alcohol ni bebidas enerxéticas a menores. Bueno, parece que lo dejé moi claro. Moitas grazas. Bos días, presidente. Dúas cuestións. Facía o presidente do Goberno balance esta mañá do curso político. Destacaba, sobre todo, a bonanza económica e as medidas sociais. Quería eu tamén que vostede fixera un balance da xestión do Goberno central. E, por outra parte, quería preguntarlle se a Xunta ten previsto abrir algunha investigación sobre eses contratos asinados co despacho equipo económico do que formaba parte o exministro Montero para dar conta do contido do asinado nese momento. Gracias. Sí, non puden seguir a comparecencia do presidente do Goberno, que coincidiu co Consello da Xunta de Galicia, polo pouco que poden ler dos teletipos, o esperado, o presidente fala de boas cifras económicas que ao final son mérito basicamente, da marcha económica, do esforzo dos empresarios e dos traballadores en España e en Galicia. Non digo que, lóxicamente, como goberno é lóxico que fale desas boas cifras económicas, pero é que do único que pode falar. Por lo demais, todo o que estamos vendo, todos os escándalos de corrupción, todo o que se vai sabendo, a falla de apoios parlamentarios, non poder prácticamente, vímolo na última semana no Congreso dos Deputados, tomar ninguna medida, non poder xestionar porque non ten a maioría necesaria para levar adiante iniciativas. Todo eso debería formar parte tamén do balance, se quere facer un balance extenso e obxectivo, e non o fixo. Leín, unhas cousas que decía é que pensa agotar a legislatura, aínda que non teña orzamentos, como se fora algo secundario. Creo que un perfecto resumo do que foi este ano e do que está sendo a legislatura. Sin vivir para un goberno que non ten maioría para adoptar acordos, que non é capaz ni siquiera de plantexarse unha obriga constitucional que aprobar orzamentos, tanto como a folla de ruta da súa xestión, e que ten que tirar de datos económicos como única maneira de justificar e non falar de outras cousas que non lle interesa falar absolutamente nada. Por tanto, eu lamento, creo que non foi un bo ano, tampouco para Galicia nas cousas que siguen pendentes
todo o que estaba pendente o ano pasado do Goberno Central sigue pendente, excepto o litoral, e iso gracias ao Tribunal Constitucional. Polo tanto, xa digo, a salvo de facer unha valoración máis polo miúdo, non pode ser positivo. E respecto á segunda pregunta, creo que un dos partidos de oposición pediu os contratos, ningún problema en baseado na transparencia en suministralos. Non vexo necesario abrir ninguna investigación porque ningún motivo hai. Son contratos feitos entre o ano 2009 e o ano 2011 para consultaría económica e non hai absolutamente nada que ocultar. Por lo tanto, se facilitarán a quen os pida e non vexo necesario unha investigación, unha actuación que, pola nosa parte, non foi irregular en absoluto. Sí, eu quería preguntarlle pola decisión de adscribir os 3 hospitais do Sergas ao OSC e polas críticas que están surdindo desde A Coruña e Vigo e se vai haber convenios dese tipo con A Coruña e Vigo. Sí, que ten que habelos. As outras dúas universidades tamén teñen que adscribir os centros que procedan. Bueno, xa se dixo unha semana pasada. Eso, ese acordo había que facelo, había que actualizarlo, e agora mesmo hai unha sola facultade de Medicina en Galicia que está escrito na universidade, por eso se fixo a adscripción. Pero eso non significa nin sentido nin blindar nada, nin exclusividade de nada, reflexar unha realidade que agora mesmo hai unha sola facultade que necesita adscribir eses centros para o seu funcionamento. Eso non quere decir, insisto, os centros hospitalarios, os centros de saúde públicos en xeral non son propiedade de ningunha facultade, de ningunha universidade en Galicia. Son titularidade da Xunta de Galicia que os pon a disposición para a mellor docencia e preparación dos futuros profesionais da medicina. Por tanto, isto que sucedeu esta mesma semana, eu volvo a insistir que o necesario é facer unha descentralización axeitada, mellor que a que se estaba facendo a día de hoxe, recoñecimos dende o primeiro momento. Esta semana volve a haber unha reunión para avanzar nese aspecto e espero que sexamos capaces de facelo con lealdade e pensando que o que importa é ter profesionais ben formados e asustados á demanda de médicos que existe agora mesmo en Galicia. E para iso é necesario facer unha boa descentralización da docencia que agora mesmo non se está facendo. Con independencia diso, as 3 universidades adscribirán os centros que procedan e pois terán que facelo durante estes meses. Bos días, presidente. Bos días. O venres vostede apelou na ofrenda a regular con acerto a migración e o arcebispo respondeulle dicindo que é inaceptable usar migrantes como arma política. Sentíronse vostede, a Xunta ou o seu partido interpelados polo arcebispo? Grazas. Non, ao contrario, eu creo que dixemos o mesmo de diferentes maneiras. Eu levo dicindo moito tempo que os migrantes son persoas. E esas persoas veñen aquí a buscar unha nova vida para eles e para as súas familias, os que veñan coas súas familias, os que queiran traelos aquí. E, polo tanto, que necesitan ter as cousas aquí organizadas para poder empezar unha nova vida e non facer improvisacións, nin facer cálculos políticos. E, bueno, o exemplo que estamos vendo cos MENAS, por exemplo, donde se pretende impoñernos un trágala, xa estamos dicindo que non temos capacidade para poder atendelos. Unhas comunidades como Cataluña, ningún MENA, Galicia máis de 300, eso sí que é unha utilización política, unha consideración como pura mercancía do que son persoas. E, por lo tanto, nós o que pedimos é un control en fronteiras para eso é lóxico que se faga, non pode haber un efecto chamada, non pode haber un beneficio. Eu tamén o decía na miña intervención, que ao final a quen favorece as mafias que trafican con persoas e debemos facer unha regulación ordenada para que atendamos a estas persoas como persoas que son e, ao mesmo tempo, solucionemos tamén problemas que hai aquí de falta de cobertura de postos de traballo que é necesario cubrir. Eso é o racional e eso é alonsalo da liorta política. Por lo tanto, se ao que se referiu ao arzobispo iso, eu estou totalmente de acordo. Quería preguntarlle, presidente, precisamente polos estranxeiros para venir a traballar a Galicia, esa petición de autorizacións, se se ha avanzado de alguna maneira ou se sigue totalmente estancada. Grazas. Bueno, acabamos de pedila. Eu tamén empezarei a preocuparme se pasa, pois, a volta do mes de agosto seguimos sin ter ninguna noticia. Agora mesmo non temos ninguna. Bueno, quero pensar que máis está
o Goberno para ocuparse do importante. Estas sí que son cosas importantes e aí non temos ninguna noticia, en cambio de outras sabemos que activos están. Espero que a partir de setembro se dean conta de que isto é unha necesidade e que vai ir en beneficio de todos, desas persoas que poden regularizar a súa situación e traballar, e tamén do mercado de traballo, pois eso, regular unha inmigración ordenada. Eu espero ter ocasión de explicarlle todo isto a quen o Goberno nos designe como interlocutor. Non quero decir, bueno, hai un mes así que o pedimos, non tivemos resposta, pero, bueno, tamén quero dar un certo marxe e pensar que a partir de setembro este tema se tratará con normalidade e recibiremos pois eso, o mesmo tratamento que está recibendo, por exemplo, o País Vasco, que non tivo problemas nesta competencia. Xa digo que agardo que non sexa como o litoral, xa sabemos como acabou, pero xa sabemos todo o que costou. Por lo tanto, eu aí lle quero dar un voto de confianza ao Goberno central e pensar que este tema se vai levar con objetividade. Moi ben, moitas gracias.